O alcalde de Ourense, home de verbo florido, que adereza as súas intervencións ante a prensa con fermosas expresións como «nos toca los cojones, si la empresa vemos que nos empieza a putear» ou «estaban máis interesados en chimparme a mí», continúa a súa guerra contra o sector cultural e, por que non dicilo, contra o sentido común. A Asociación de Artistas, Payasas, Payasos, Titiriteiras, Titiriteiros e xentes de mal vivir vai realizar unha declaración ante os medios. Contactaremos coa súa sede, un bar. Exiximoslle ao alcalde de Ourense que cese inmediatamente as hostilidades. Queremos informar á poboación en xeral que a profesión de payaso elles unha cousa moi seria, que require moito esforzo, traballo e preparación. Non empreguen o adxetivo payaso para referirse a un alcalde da terceira cidade máis poboada de Galicia. Tiñamos unha lista, pero por motivos legais non podemos lela. Sexan vostedes creativos. Impactante.